unir Canide con Naval, pola costa. Ese é un proxecto que nos comprometemos a levar adiante en estes 4 anos. Vamos a levar adiante o campo de fútbol de Dorneda. Gracias a todos vos, porque Oleiros é distinto por vos, non por min, nin pola xente que pode estar no goberno.